nos estamos de acordo en que non la suban, sempre cando fagan as melloras necesarias, acorde co servicio que nos deben de prestar en relación cos precios que nos vamos a pagar por ese servicio, porque na nave de recría hai, dende que se fixo o mercado, está formada por xaulas pequenas donde gardas os teus animais pequenos. Estamos falando de xatos de pouca idade. Esa nave xa é defectuosa de nascemento. Esas xaulas non debían de estar aí, porque non son de fácil acceso para os animais. Incluso, en moitos casos, os animais lastimanse, dañanse, saltan por riba delas, caínche nos pés. Bueno, non están para iso, vamos. Con respecto á nave de abasto, estamos falando dunha suba, unha media máis menos dun 40% con respecto ás tarifas anteriores. E no que atén ao tema dos lavados e desinfeccións, estamos falando dun aumento de tarifas dun 55% a un 83%. Un aumento moi considerable. De todas formas, nós estamos dispostos a asumir esa suba. E podo dicir como exemplo, no meu caso, con respecto ás tarifas do ano 18, se neste ano 19 sigo traendo o mesmo gando a final do 19, para min repercutiríame no ganado que eu movo na feira de Santiago, serían máis de 2.000 euros. Entón, eu son un dos usuarios, pero como min hai moitos. Proñelle un exemplo, o mercado de Santiago, neste caso concesionaria, no ano 19, Si entrase o mismo gando que entrou no 18, xa solo co gando que entra, sin contar os lavados e demais, ingresaría a maiores 75.000 euros.